sendo as 7 da tarde, damos comenzo esta sesión ordinaria do Pleno. Sí, as 8. Damos comenzo esta sesión plenaria. Antes de nada, había unha solicitud para incluir por urxencia a toma de posesión da compañeira Lorena Trillo López. Si se ratifica esa solicitud, pues votamos a urgencia e incorporámoslo ao pleno do día. Sí? Sí. Ben, pues aquí procedemos a votar a urgencia. Vale, votos a favor. Ben. Aquela que daré como primeiro punto, toma de posesión de Lorena Trillo López. Para o secretario. Vale, despois da renuncia anticipada do cargo de concelleiro do noso compañeiro de lista e das renuncias dos números 3, 4 e 5 da lista, tras a remisión á Xunta Electoral Central da documentación oportuna e da remisión por parte da Xunta Electoral da túa credencial como concelleira, procederíamos agora a proclamarte como tal tras a túa xura ou promesa do seguinte. Xurades ou prometedes pola vosa conciencia de non cumprir fielmente as obligacións do cargo de concelleiro do Concello da Gaña con lealtade ao Rei e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, correcto. Pois con isto e tras despois os preceptivos trámites de documentación correspondente, como pode ser as revelacións de desintereses, etc., pois xa eres para a concelleira e contra todos os efectos. Moita sorte. Bueno, eu tengo que ver con un aplauso. Tanta enhoraboa por entrar a formar parte dos concelleiros da Baña, que teñas un gran futuro aquí. Creo que os compañeros os conoces a todos, senón, bueno, sí, conocemos, pero creo que nos conocemos a todos. Moi ben, pois enhoraboa. Dado este punto, pasamos ao punto número 2, aprobación sen procede da ata da sesión anterior. Si tendes algo que comentar por parte do Partido Popular? Non temo nada, pero antes de nada tamén quería, pois, darlle enhoraboa aquí a Lorena como nova compañeira, nova concelleira da corporación, desearte todos os éxitos posibles, que de todo valía, porque todas son excepcións en entes eras dinámicas, activas, por tanto, como son conocidos do tema, pois, toda a sorte do mundo. Por parte de compromiso con o tema da ata? Sí, eu tamén quería darlle, como non, a benvida á miña compañeira. Estou seguro que vai aportar moitísimo esta corporación, unha rapaza moi preparada, moi competente, e que eu tamén, evidentemente, vou aprender dela, e, bueno, seguimos adiante, un orgullo e moita forza. E ata, sí, sin nada que objetar, Procedemos a votación. Votos a favor. Pasamos a, se non hai ningún outro punto na orden do día que se quere incluir por urgencia, pasamos á parte de control. Ben, dación de conta dos decretos da alcaldía, foron postos a vosa disposición. El punto número 3, declaración institucional, municipios contra el maltrato. Vou aquí para explicaros un pouquinho o tema, a palabra a concelleira Mónica. Bueno, isto é unha declaración que se nos pide para adherirnos a esta campaña de Antena 3 e a Fundación Mutua Madrileña. Bueno, é unha campaña a nivel nacional para visibilizar un pouco todo o que é o do maltrato, que vai, estes días está de actualidade porque mañá é o 25 de novembro e celebra o día, celebrar. Non hai nada que celebrar, pero é unha forma de visibilizar a eliminación, a loita para eliminar todo o que é o tema do maltrato e a violencia de xénero. Entón, parece-nos unha boa iniciativa. Para acollernos, eles propoñen unha serie de puntos que creo que se vos pasaron na comisión informativa que tivechedes, e nos seleccionamos porque consideramos que son os que podemos afrontar, digamos, os 5 que aparecen. Vou a proceder a lelos e, despois se queredes comentar algo. Dentro da iniciativa Municipios contra o Maltrato, o Concello da Baña adquire os seguintes compromisos. Procura instalar unha das sinais de municipio contra o maltrato e tolerancia cero nunha zona céntrica,
estamos pensando en colocala na Praza do Concello. En caso de producirse unha vítima mortal de maltrato, este Concello decretará loito oficial e ou promoverá unha concentración popular de repulsa na porta do Concello ou nun lugar céntrico. Este Concello, na medida das súas posibilidades, realizará un programa de axuda laboral ás vítimas de maltrato. O municipio realizará, canto menos, unha acción formativa en colaboración cos centros educativos dirixida a xente moza contra o maltrato de forma anual e outros compromisos contra a violencia de xénero que execute este Concello a través de diferentes programas. Estamos tamén adheridos á campaña da Diputación de Fronte. Tamén estamos esta semana organizando un curso de autodefensa feminina que ven da Secretaría Xeral da Xunta de Galicia, que nos foi concedido, e tamén estamos adheridos á campaña Negro contra as violencias. Entón, bueno, sumarse a outra iniciativa máis, que tampouco ten moito máis, é dicir, é sumarse iniciativas e loitar contra esta lacra. Tampouco máis que comentar. Ben, queres comentar algo ao respecto? Nós, no grupo municipal daqui do Partido Popular, é o que comentaba a Mónica, que contra toda esta lacra que é a violencia de xénero, adherímonos a 50.000 compromisos. Eu quería facer aquí non é añadir nada. Onte no Parlamento aprobouse por todo o grupo de unha maneira unánime, pois ya está tan en boga, está tan de moda, que a Galicia foi pioneiro en reconocer a violencia digital. Porque hasta ahora estaba todo isto de tal, pero ahora a violencia digital forma parte máis xa do maltrato, dos abusos sexuales e todo isto. Por tanto, onte no Parlamento, pois, fixeron os tres grupos, chegaron a un consenso para a modificación da actual normativa. A violencia digital é unha nova forma de maltrato que non tivo ningún tipo de dúbidas, porque estes delitos van ao mes, é certo. O único fin é proteger as mulleres da violencia de xénero, e máis neste momento de incremento do delito a través das novas tecnologías. Por tanto, é algo que, como é reciente, aprobaron onte, pois eu creo que ahora mesmo a violencia digital, o tema das novas tecnologías, empeza polos rapaces e rapazas desde abaixo e abaixo arriba. No outro día falaban de certos comentarios que muchas veces aparecen que eso tamén forma parte de contra esta lacra. Podo apuntar algo? Sí. Con respecto ao que dis, nos este ano a subvención que nos dan de igualdade destinámola precisamente a un programa que estamos facendo, xa se está implementando no CPI, que se traballa tanto cos pais, que, bueno, que a través da AMPA, que se están dando talleres, como aos nenos en distintos niveles, e vai coller tanto infantil a nivel de contacontos, como despois os distintos tramos da primaria e da ESO, e sobre todo neso vai se volcar nese tipo de violencia que dis. Vai se traballar todo o tema de ciberbullying, o ciberacoso e todo eso, sí. Que nos parecía moi interesante, quizás sea unha violencia, e sobre todo na xente máis nova, que se está detectando que está, bueno, as cifras estánse disparando, e que moitas veces non son capaces de detectar, é dicir, isto de que che vixilen que che controlen o móvil, que che manten unha imaxe un pouco explícita además, que non o ves como unha cosa, unha violencia cando é, non? Entón, sí, estáse traballando en cual. Si vai que ler non podemos que dar conta o trociño de texto que perdón. baña. Sí, nos digo que temos que... É unha das cousas que temos que... Sí, vamos, é unha declaración. O Concello da Baña é un municipio que contra o maltrato ás mulleres ten tolerancia cero. Protexerase as vítimas e colaborarase coa persecución aos maltratadores, coa xustiza e coa policía. E realizaránse todos os esforzos que poida realizar ese Concello para evitar que neste municipio se produzca ningún maltrato ás mulleres. Ben, por parte de Compromiso de Galicia. Sí, nós tamén secundamos a proposta do Partido Popular, en concreto esta campaña que vamos a votar, votar ou xa creo que xa está votada, non? Que nos vamos a adherir. Sí. Pois tamén dicir que evidentemente estamos totalmente a favor deste tipo de campañas, non só para visibilizar o 25N, sino unha loita continua, diaria e intensa para erradicar unha vez esta lacra social que todos e todas coñecemos. Entón, por suposto, estamos de acordo. Ben, pasamos ao seguinte punto, vamos a preguntas por parte do Partido Popular. Vamos a ser guieiros, dixo o secretario que quería que acabáramos pronto, vamos a hacer preguntas. Por parte do Compromiso Sí, desde o Compromiso tamén tampouco vamos a facer preguntas, entregamos unha instancia realizando varias preguntas que se nos contestaron sobre a decisión unilateral
de que o día se pudiera entrar al público, nos sorprendemos, porque era un pouco ir en contra do que se tiña dito aquí, non? Que é un espacio moi pequeno, sin poder ventilar, e nós queremos saber simplemente, pues, cando cal é o foro, primeiro de seguridade, vemos, bueno, de seguridade poucos, porque estamos todos pegados, era simplemente as preguntas que quería facer, non se me contestaron, non vou facer ningún tipo de preguntas. Ben, respecto a esa pregunta que decías, bueno, o fin da situación de emerxencia foi polo 21 de outubro, os continuos plenos mantuvemos sin público, pero chega un momento en que evidentemente hai que abrilo. O aforo vaise limitar ao aforo das butacas que ten o Concello, non se vai poder permitir máis xente que a que poda permanecer sentada, como en calquer cine, en calquer acto que se fai, que non hai aforos hoxe en día. E, bueno, solamente comentar que igual que nós, pois o Concello de Teo, de Valledubra, o de Ordes, o de Rois, pois están tendo os plenos a todos con público. Se non hai entón ninguna pregunta... Sí, perdón, sí, parece raro, pero que eses plenos non están nun espazo de reducido, creo. Son similar, por eso simplemente fixen unha pregunta, entreguendo por escrito, sen contestar previamente, porque temos sorte que non chegou a ver máis xente, pero se agora de ser máis xente, a ver con que autoridade deixamos fora. Por eso simplemente dicía que se organizara, que se mirara, que se procurara ventilar e que se establecera pois unha distancia de seguridade, simplemente. Bueno, pois non hai nada a aportar aos preguntas, damos por finalizado o pleno.